A Liga de Segunda Autonómica empeza na casa cun partido que enfrontará o sábado ás 5 da tarde o Chantada Atlético e o Chantada B. Hoxe falamos cos técnicos preparados para un arranque de máximo interese. O equipo está moi ilusionado e comprometido. A verdade é que temos un grupo moi, moi xoven, con moita ilusión. Bueno, comezo de Liga, afrontámolo con moitas ganas, a ver que tal empeza. É importante empezar con bo pé. É máis tendo un derbi xa a primeira xornada de Liga. Con que obxectivo empezades esta competición? Bueno, pois desde o corpo técnico intentamos facer un equipo un pouco base, non? É dicir, intentar facer crecer o que é o clube. Pero bueno, está claro que coa plantilla que temos e todo eso, pois bueno, a competición irá falando por si sola. Pero bueno, con moita ilusión e optimismo, a ver como se dan as cousas. É unha plantilla ao principio un pouco corta que se foi ampliando co paso das semanas e ainda non está cerrada de todo, sempre pode querer pedir unha sorpresa, pero bueno, xa se irá vendo. E si, hai xente que leva xogando aquí un par de anos, pero bueno, sigo dicindo que son todos uns rapaciños moi novos, e hai un grupo, pode ser decir, de amigos, con ilusión e ganas. Toca o remate da pretempada, xa estamos na semana de competición previa á Liga. Pois estou satisfeito coa pretemporada que fixemos, máis alá dos resultados, porque traballamos bastante físicamente e o equipo pois está xa máis ou menos tres alturas como eu prevía que podía estar e agora toca ainda axustar este mes de setembro pois o como queremos xogar, como seguir definíndonos, non? Pois ainda estamos como que en día en pretemporada a nivel táctico. Sobre todo destacaría que nós somos un equipo que é moi competitivo, que sempre salimos a ganar, pase o que pase. Gustaríanos pois crecer, sobre todo, ser un equipo rocoso, que sea difícil, que sea un equipo o que sea difícil marcarlle goles, o que sea difícil crearlle ocasións, que non sufra balón parado, e despois que intentemos tratar ben o balón, buscar ser un equipo que combine, ser un equipo que teña chegada. Entón estamos un pouquiño, pois agora, claro, xe digo, este mes que iniciamos, que empeza a Liga, e queremos sumar o máximo de puntos posibles, pero tamén nos sirve para ir traballando esas cousiñas, para acabar de perfilarnos. O derbi non deixa de ser un partido máis, é certo que sempre chama un pouco de atención, dicir, oi, pois xogamos contra o Chantada B, Chantada Atlético, empezamos na casa, que seguiría sendo unha casa igual, vaya, pero xogámonos como locatarios. Bueno, creo que o partido decidirase fundamentalmente no que controle os seus nervios, a súa ansiedade, non, por intentar empezar con bon pé e máis fronte ao rival, por decirlo entre comillas, non. Certo é que é unha liga corta, que somos todos equipos da zona, podemos entender que todos son derbis a fin de contas, porque está aí o Monterroso B, está Antas, etc. Entonces eso, simplemente xogar as nosas cartas con tranquilidade e ver como se dá. Os derbis, pois eu sempre digo que veñen ben cando toque, punto. Ao final son tres puntos máis. Eu creo que ao final levará o partido pois o equipo que mellor controla as emocións, porque son partidos que xogadores teñen moitas ganas de xogar. E nada, nós esperámoslo con moitas ganas, porque a verdade é que xa levamos tempo sin ganar o Chantada Atlético, e para nós pois sempre é unha motivación máis, non? O equipo rival, pois esperamos que sexa un derbi como o dos últimos tempos, pois un derbi que sea igualado e que ao final do partido pois que seamos tan amigos pois como a sempre. Simplemente disfrutar do partido, que a fin de contas é fútbol aficionado e é do que se trata. Non se mancar nadie, é que a loitar pola vitória, tanto uns como outros.